Carne de porco, verdura, pataca, garabanzos e sopa forman unha preparación que pouca presentación necesita. Ese plato que naceu para dar tan contundentemente enerxía, calorías e forza á xente que facía neste momento de frescura e de frío, pois unha comida ao día para darlle enerxía, evidentemente, hoxe en día o facemos non nese sentido, pero dende logo que dá unha imaxe estupenda para os nosos produtos. Dende a Ribeira Sacra volven un ano máis a enxalzar o cocido galego coa organización do Estase Cocendo, que celebra xa o seu 10º aniversario. Máis de 50 establecementos asociados que participan nesta campaña durante os fins de semana servirán o cocido en menús e tapas especiais. Ofertarán aloxamentos e realizarán descontos e promocións para as noites de troula. Unha cita que achegará este prato tradicional aos locais de Monforte, Chantada, Bóveda, Pantón, Quiroga, O Sabiñao e Sober todas as fin de semanas do 10 de febreiro ao 11 de marzo. Unhas xornadas gastronómicas que xa consideramos como unha das citas imprescindibles destas datas que xuntan eso que xa está xunto, pero que de alguma maneira o entrelazan máis como é o entroido e como é o cocido. Unha oportunidade que permite aos hostaleiros ofertar un produto que ten moi boa acollida nestas datas. Xa está bastante consolidado, co cal, pois, bueno, nos entramos a formar parte dele xa desde que temos o restaurante. É un reclamo moi interesante, mas na nosa zona pois o cocido é algo que xa non é descoñecido, pero bueno, tampouco é unha cousa que é un plato que este moi ofertado así a diario no que é no menú, non? Funciona moi ben, porque bueno, é un sitio ademais espectacular, que é un entorno moi bonito, todo verde, está moi ben posto, e por a comida tamén e por os viños, claro, lógicamente, e a xente está moi contenta. Xa empeza a xente a coller o cocido e estamos moi orgullosos deste evento porque dinamiza toda a Ribeira Sacra e sobre todo para os hostaleiros. Este ano o Estase Cocendo conta cun compadre de excepción, o actor Carlos Blanco, que empregou o humor para agradecer o recoñecemento. Botade máis grelos, que teñen grelina, que son moi bons, que non é un sabor fácil. Eu supoño que esta terra xa deben ter ese toque da chuvia ácida que ven das Pontes, que lle debe dar un sabor moi especial, non? Igual as vitaminas cambian, pero ou igual salimos mutantes. Encantado de ver as nosas paisaxes, de disfrutalas. A Deputación de Lugo colabora nestas xornadas gastronómicas que xa son todo un referente na provincia e permiten dinamizar a economía da comarca. Enhoraboa a Ribeira Sacra por enseñar a outras partes tamén da provincia a colaborar e a facer que o cocido, que o Estase Cocendo, pois xa é unha referencia e que evidentemente que se podan exportar, que se poda estender a outros termos da provincia de Lugo. Como novidade desta edición, os comensais poderán probar distintas variedades de cocido. Volvemos a realizar algún cocido diferente, como por exemplo de porco celta, pero imos dar un paso máis alá e realizaremos varias actividades para animar a xente a sair á rúa e comer o cocido. Este sábado comeza a festa, mais hai quen xa se animou a catalo. Desde que empezamos xa fai casi un mes, pois xa levamos dado pois 50 racións. Este sábado temos o de Carnaval, que temos unha festa temática de os anos 70, con cocido para 40. Empezamos a facelo xa en novembro aproximadamente e case hasta marzo estámoslo facendo todos os xoves ata que, bueno, acabamos asistencias, máis ou menos sábado, domingo solemos chegar e a verdad que a xente agradece, un plato moi agradecido. Unha proposta que seguro conquistará o padal dos veciños.